Ola, benvindas, eu son María Fra. Dedícome a estudar e divulgar saberes da nosa medicina popular. Son autora do libro Remedios da nosa horta medicinal e desde fai anos imparto baixo a marca de Vagar obradoiros e workshops nos que o fío común é o uso das ervas menciñeiras. Herbalista vai ser o meu nome ou tal vez o meu alter ego para relacionarme con vos neste lugar de internet que chamei a Roda das Curandeiras. Pero hoxe, neste primeiro capítulo, achei preciso mostrarme tal como eu son para que entendades a vontade, a necesidade e a inspiración que motivan o nascimento deste podcast. Para isto vou vos falar das fontes de coñecimento das que eu bebín e aínda bebo na miña traxectoria. Fontes que non son as únicas e sei que encontraremos moitas máis no camiño. Este proxecto é un convite para o intercambio e por iso a Roda das Curandeiras eu penso ou soño como un espazo para o encontro e acho que as próximas edicións incluirán entrevistas como eixos centrais. A Roda das Curandeiras é un lugar onde aprendermos todas unhas das outras, por iso as vosas aportacións achegando propostas, experiencias propias, coñecimentos, historias das vosas aboas, o que for, serán indispensáveis para nutrir e mesmo para dar o sentido a esta roda. Sentido que é levar para o futuro este saber antergo que chamamos medicina popular. Incluirei algúns apartados que penso que poden ser seccións fixas, un sobre botánica e outro onde coñeceremos os remedios desde diferentes olladas. Este programa está ideado para que o utilicedes como un podcast, mas ás veces engadirei imaxes explicativas, por exemplo, cando me refiro a algunha erva en concreto ou algunha elaboración, o que for. Benvindas, herbalista ao microfone. Estamos na Roda das Curandeiras, radio podcast sobre herbalismo, curandeirismo, medicinas antigas e outras ferramentas para o coidado e a procura da saúde, entendida esta dunha perspectiva holística, integradora e comunitaria. Comezamos. Fontes de coñecimento. Fontes das que beber para ir acalmando esta sede por interpretar, por dignificar e por recuperar un tempo non tan bello no que a autoxestión da saúde non era unha utopía, senón unha práctica comunitaria, no que os remedios non eran extraños, nen caros, nen patenteables. Nunca gostei desa interpretación de que o ser humano, a base de experimentar os remedios herbais, foi recoñecendo as ervas que mellor trataban unha ou outra doenza. En primeiro lugar, é evidente que as outras especies animais non axen así, como decide un can comer ervas para purgarse. Acho que estamos de acordo que non fai en base á experiencia. A idea de que o uso de ervas medicinais foi resultado da deducción humana é unha interpretación que sitúa o coñecemento linear, analítico, o coñecemento empírico como único posible. E isto significa non recoñecer a nosa animalidade nen a potencialidade da intuición como fonte de coñecemento. E aínda podemos ir alén. Que acontecería se situásemos o foco do outro lado? Pode ser que en vez de sermos nós quen aprendemos, sexa máis ben a natureza a que nos ensina? Dun ou doutro xeito, todos os povos tenían rituais de achegamento a este coñecimento que nos brinda a natureza, aínda que en Occidente deixamos que se esquecesen ou que fosen esvaciados do seu significado profundo. Na nosa tradición temos ervas sagradas, ervas protectoras, ervas que son guías. Poderíamos falar de ervas que son mestras. E na miña experiencia persoal foi unha planta
a que me indicou o camiño. Un camiño que comezou fai anos, un camiño que é o que me trouxo até aquí. Vou vos contar unha historia e vos valoraredes se foi casualidade ou intuizón, se se trata de un ensinamento ou dun aprendizaxe ou ambas as dúas. É a historia de como eu coñecín un dos remedios que mellor me acompaña na vida, no que encontro maior acoupo e que sinto como restaura o meu equilibrio. E non só isto, senón que ademais me ensinou que a escola que procuramos é a propia natureza e as mestras son as humildes serviñas que medran os nosos pés se somos quen de abrirnos as súas ensinanzas. Penso que foi fai quase 20 anos cando necesitei a medicina por primeira vez, a serio, na miña vida. Isto aconteceu depois de un ano moi difícil. Presentáronse uns síntomas de estrés, como as dificultades enormes para erguerme da cama cada mañá, desenvolver as actividades normais do día, unha ansiedade que por veces me dificultaba respirar. Acho que esta é unha sintomatoloxía moi común nos tempos que corren e desgraciadamente coñecida directa ou indirectamente por case todos e todas. Na altura eu xa tiña esta paixón polas ervas, esta necesidade de nomealas, de ollalas de perto, de deixarme sorprender. E xa tiña unha pequena biblioteca tamén, manexaba unha serie de coñecimentos e sobre todo xa comprendera que a maior parte das ervas que con nome común, que son remedios, ¿no? Cando fago referencia a remedios refírome ao que popularmente lle chamamos ervas con virtudes terapéuticas logo. Entón, aparece esta necesidade, esa ansiedade, ese malestar que vai medrando en mí durante semanas e un día decido utilizar unha erva pois da que eu lera ou escoitara algo e que por acaso tiña secado na casa, que era algo que tamén facía sen finalidade algunha, apañar pois diferentes ervas e observar como era o seu secado, como era sen finalidade de ningún tipo, non? Excepto para algunha erva que fumaba, pois isto facía sen pois de unha forma moi intuitiva. Porque, como vos dicía, o meu gosto polas ervas non era tanto polo interese medicinal, pois nunca me tiña sentido enferma, nin necesitada de remedio. Experimento esta erva e fico impresionada con como me cura, rápido, sinxelo. 2 ou 3 días tomando 2 ou 3 tazas de remedio, desaparecen os síntomas, logo unha pequena recaída uns días depois, e esta segunda ainda atallo máis facilmente e así recupero a normalidade, a paz. Esta experiencia foi moito determinante porque fiquei fascinada co potencial da planta. Observando a sinerxia que se establecera entre nós, aprendín a utilizala como remedio e con iso comprendín como é que se utilizan as ervas. E isto non aconteceu só naquela experiencia inicial, senón ao longo dos anos, porque botei e boto mao aínda deste remedio moitas veces para moitos estados diferentes. Nalgún momento cheguei mesmo a sentir que era capaz de axudarme en cualquier tipo de problema e como isto estaba relacionado co efeito equilibrador que tiña en min, que vai moito alén de ser simplemente unha listaxe de indicacións terapéuticas. Tardei moito tempo aínda en coñecer as medicinas tradicionais. As medicinas tradicionais elaboraron unha linguaxe para falar das virtudes das plantas nestes termos, pero esta experiencia foi moi importante para que, cando chegou o momento de acceder a ese coñecimento, eu o sentirse verdadeiro. Sentino verdadeiro porque xa o tiña vivenciado. E tamén hai outra experiencia que acho importante, que tamén é moi vivencial, que é a relación que eu teño con esa erva, porque podo dicir que é unha erva que amo,
que me arranca un sorriso cando a vexo por primeira vez na primavera, que me fascina o seu brillo, que me alegra a súa beleza e que a sinto pois, como un sol, non? Porque ademais é unha erva de sol e isto non é só metafórico. E este tipo de experiencias para min son unha fonte de aprendizaxe fundamental no herbalismo que quería compartillar esta miña pero adoraría que compartillásemos as vosas tamén, porque sei que son frecuentes, achos moi importantes para entender as virtudes das plantas, o uso das plantas, pero sobre todo entender a importancia deste proceso de abrirmos o corazón á posibilidade de que aconteza, abrirmos a alma a posibilidade de aprender guiadas polas ervas mestras. E remato con unhas palabras de Paracelso que dicía: ao investigar a verdade, teñome preguntado que, de non haber neste mundo mestres de medicina, como tería conseguido eu aprender este arte? Pois en ningún outro libro senón no sempre aberto da natureza, escrito polo dedo de Deus. Acúsanme de non ter entrado no templo desta arte pola porta principal. Mas quen ten a razón? Galeno, Avicena, Mesué, Rasís ou a honrada natureza? Por esta última porta entrei, guiado pola súa luz, sen necesidade de candís de boticario. Eu te corto, eu te tallo, eu te retallo, corto choar, corto chambidia, corto che a bruxería. Falamos de fontes para o coñecimento, fontes do herbalismo, e para min foi das fontes máis vizosas das que bebín a da medicina popular, porque os meus contactos primeiros co traballo herbal viñeron da mau de historias de mulleres, sobre todo, viciñas primeiro e logo outras das que andei a procura, e sempre foron unha referencia indispensável para o meu xeito de entender o herbalismo. Herbalismo non é fitoterapia, porque o herbalismo traballa coas ervas do entorno, ervas vivas, e neste sentido as referencias da medicina popular son indispensáveis. Vou colocar un exemplo sobre isto porque é algo que acho moito importante. As ervas non son iguais en todas as latitudes, do mesmo xeito que as persoas, mesmo sendo a mesma especie, somos diferentes dependendo do pobo que pertencemos e a terra que habitamos. E así unha planta de unha mesma especie, nascida nun entorno distinto, ten matices que debemos aprender a apreciar e que quase sempre ven ditados polo coñecemento do pobo que convive con elas. Para min un dos grandes exemplos sobre isto é a ortiga, que a nosa tradición medicinal non aconsella utilizar máis de 7 días seguidos, pois dice que auga o sangue, é unha erva considerada moi potente, e noutras latitudes é un remedio moito máis suave e mesmo se utiliza en períodos prolongados como curas de primavera ou cando hai necesidades nutritivas e demais. Para procurar este saber e para poder sostelo e financialo, no ano 2015 comecei a administrar, a impartir obradoiros, workshops, formacións no formato que for sobre plantas medicinais, en boa parte coa idea de que me permitise ir a lugares aos que me resultaría moito máis difícil acceder, pois por financiamento, por capacidade de convocatoria da xente interesada, por infraestructura, polo que for, a falar de ervas. E así nasceu Devagar. Podedes encontrar máis información en www.devagar.eu. E, entre outras cousas, este formato de obradoiros permitiume chegar a múltiples puntos da xeografía galega, a ensinar e indagar sobre os coñecementos populares. Entre outras cousas, digo, porque o que máis valoro desta experiencia
que é o que acho que mellor din eu con devagar, non foi formación, senón dignidade. Nestes anos acudía a moitos lugares, ás veces a aldeas de montaña onde as mulleres coas que eu compartillei coñeceran a vida sen médico, algunhas fillas de curandeiras, outras que foran curadas ou curaran doenzas graves, accidentes graves, utilizando ervas e rezos. E ao tempo que eu admiraba o seu coñecimento, sentía a súa vergoña cara a ele. Moitas persoas do rural, sobre todo mulleres, padeceron o desprestixio, sobre todo o desprestixio do seu coñecimento, porque elas foron humildes, tan sabias como humildes, e isto é moi fermoso. Eu funlles dicer, isto que vos sabedes é medicina, porque esta erva ten estes e estes principios activos e estes estudos clínicos que demostran que o que vos sabedes, pouco importa que vos chamasen meiga ou que vos ridiculizasen por iso, o que vos sabedes ten valor empírico, científico. E isto, que para mí nunca foi tan importante, pero eu vin como facía de bálsamo nestes corazóns feridos polo autoodio, e isto é o que considero que mellor ten aportado o meu traballo nestes anos de formación. Claro, eu tamén estou moi agradecida a elas, porque moitas veces saía de algúns sitios pensando, Deus, quanto acabo de aprender. Quase tiña que pagar eu en vez de que me pagasen a min por estar aquí. E isto funcionou ben, a xente ficou contenta, demandábanme, devagar converteuse no meu oficio, digamos, en unha das principais fontes de ingreso da miña familia. Nos últimos anos ministrei un montón de obradoiros, accedí así a moitísima xente, a moitísimo coñecimento tamén, e con estas dúas visións que foi coas que estiven durante todos estes anos traballando, a popular e a fitoterapéutica, e que eu escribí no ano 2019 Os remedios da nosa horta medicinal, publicado por Baía Edicións. E esta é unha obra que foi planeada desde o que tiña impulsionado o meu traballo en devagar, ensinar, divulgar os usos populares dos remedios herbais e ao tempo resituar, dignificar este saber co aval do coñecimento científico. É certo que agora sei moito máis do que sabía en 2019, cando se publicaron os remedios, pero sigo pensando que é un libro que cumpre a perfeición o papel co que ideei, baseado no uso seguro de ervas moi comuns do noso entorno, familiares, fáceis de encontrar e con unha tradición de uso ampla. Mas bon agora, que xa van igual 2000 exemplares vendidos do libro, penso que necesito facer fincapé en que non gosto da perspectiva hierarquizadora que sitúa o coñecimento científico por cima dos demais, que precisan do seu aval para ser lexítimos. Aínda máis, é que penso que o coñecemento científico fica pequeno para comprender moitas cuestións que abordamos desde o herbalismo, moitos métodos de sanación propios do noso curandeirismo ou das prácticas da medicina popular galego-portuguesa, e ademais reduz a potencialidade sanadora das ervas medicinais a visión materialista que non é capaz de comprendelas alén dunha soma de principios activos. Pericón, pericón, erva de San Xoán, Hipericum perforatum. Desta erva xa dicía o sabio Avicena que purga a bile negra, o humor melancólico que en exceso nos leva aos estados escuros da alma. E que non hai máis que ollar para ela para ver que é un sol a levar luz a eses buratiños que ás veces se nos abren no peito. Hoxe o pericón é afamado como remedio para a depresión, pero na nosa tradición non se recoñecía como tal, quizá simplesmente porque a depresión non existía.
Non quero dicer que non existise ese estado de decaimento e tristura patolóxico que hoxe chamamos así, senón que nen se diagnosticaba, nen se explicaba igual que se fai hoxe. Si que sabemos que diante da angustia frente á treboada ou cando unha enerxía fría e escura se apoderaba da casa, o pericón queimábase para fumar con ele o medo e o nervosismo. De nervos vai a cousa, porque o pericón é especialmente útil para aliviar as dores neurálxicas, como son as ciáticas e todas aquelas dores surdas e latexantes que seguen a rota dun nervo. Por isto tamén será un auxilio de preferencia naquelas zonas do corpo onde abundan as terminacións nervosas ou para o herpes zóster, por exemplo. Do percorrido dos nervos nos falan as estrías paralelas que recorren o seu talo, que somos perceber ben ao tacto e que servirán para diferenciar o auténtico pericón, o perforatum, dos múltiples impostores do seu mesmo xénero. O pericón está cheo de sangue e torna vermello cando madura, e vermellos son os seus preparados, aceites, augas ou alcoholaturas. É medicina para o fígado, que para as medicinas antigas goberna o sangue, e para todos os órganos que se rexen polo elemento fogo e que se sitúan no plexo solar, onde tamén reside o poder persoal, a ambizón e o impulso que busca conquistalo todo e asimilalo en si mesmo. Sangue que tamén aparece na menstruación e desaparece coa menopausa, onde o pericón pode ser fácil acceso se nos sentimos perdidas nos seus labirintos. Na práctica do estudo do herbalismo, o coñecemento científico pode complementar as outras fontes de saber, pero non é superior, nen central, nen indispensável. De facto, na comprensión do efeito sanador das ervas, como de moitos outros aspectos que estudamos desde o herbalismo, precisamos de outras concepcións que interpreten os porqués, mesmo achegarnos aos fenómenos desde outras cosmovisións que da perspectiva científica son supersticiosas. E este se cuadra é un dos maiores problemas que imos encontrarnos, xa que a ideoloxía moderna na que nos fomos criadas, educadas e ensinadas tamén, concibe como único método de coñecimento válido o científico e despreza o resto pois como unha magufada, non? Porque o cientificismo é unha ideoloxía neste sentido moi agresiva. Quero dicer que nós propias precisamos abrirnos a novas fontes de coñecimento para entender, porque senón non imos entender o uso das ervas, ou seja, que isto sucede a maior parte das veces motivadas pola necesidade, pero para isto ímonos ter que abrir e ímonos ter que superar ese sesgo ideolóxico que deixou o cientificismo en nós. Un dos exemplos máis típicos é que tarde ou cedo imos ter que enfrentarnos ao fracaso a hora de usar ervas medicinais indicadas pola fitoterapia para unha outra patoloxía, e acontece que diante de un diagnóstico que na fitoterapia non difere do diagnóstico convencional médico, xa que utiliza as mesmas ferramentas e criterios, abrimos o vademecum, escollemos os remedios adecuados para ese diagnóstico, para esa sintomatoloxía, e eses remedios non funcionan. Incluso mesmo agravan o cuadro que debían tratar ou desencadenan. Isto é algo que temos apreciado moitas veces, que utilizamos remedios habitualmente, como hai persoas que hinchan coa matricaria, como acontece moito con ervas indicadas para o sistema nervoso, como un hipérico, unha melisa, unha valeriana, pois en vez de calmar, de sedar, cría un efecto contrario. En unhas persoas as ervas funcionan, en outras non. Entón, que explicación ten isto?
As pílulas botánicas son un espazo do programa que llevamos dedicar a un tema que ás veces se nos atravesa, pero que resulta de moito interese para nos aproximar ao coñecemento da nosa flora medicinal, especialmente se somos persoas que non temos esa sabedoría, ese coñecemento que ten as persoas que traballan do campo ou que cultivan o seu propio alimento. Digo isto porque son consciente de que moitas de vós non diferenciades allos de bugallos. E para uns e para outras, a botánica ábrenos portas para ampliar o coñecemento que temos sobre os nosos remedios, que en algúns aspectos é imprescindível, como resulta, por exemplo, co dominio dos nomes botánicos. Os nomes botánicos son eses nomes en latín compostos de dúas palabras, que parecen un nome e un sobrenome, embora a primeira se escreva con maiúscula e a segunda con minúscula, como son Menta pulegium, Laurus nobilis, Urtica dioica, etc. etc. A primeira das palabras reférese ao xénero botánico e a segunda determina a especie da cal se trata. A clasificación e, por tanto, os nomes botánicos son feitos pelos botánicos, que son uns señores un pouquiño orgullosos e por iso inclúen como segundo sobrenome das plantas o seu propio, embora este se sea secundario e non nos aporte gran coisa, así que non lles imos facer nen puto caso. Como deciden eses señores establecer a familia, xénero e especie dunha planta? Pois prestando especial atención ás súas características morfolóxicas e xa máis recentemente aspectos moleculares como o estudo do ADN e a través del das relacións evolutivas. Porén, de todas as características morfolóxicas que podemos observar nunha planta, caules, raíces, follas, o máis determinante para clasificar as plantas é a morfoloxía floral, o fruto e a semente. A disposición dos estames, a forma do ovario, o número de pétalas, a simetría da flor, o tipo de fruta, son fundamentais para a identificación dos xéneros. Moitas veces, observar esas características a ollo nu é complexo, requer instrumental adecuado e inclusive pode resultar imposível e mesmo desnecesario para o noso interese como herbalistas. Outras características que podemos apreciar, como a simetría da flor ou o número de pétalas, poden nos situar facilmente frente a unha familia botánica e facilitarnos moito a vida na hora de entendernos con eses libros cheos de palabras extrañas que son as guías botánicas. O nome botánico pode mudar debido a debates sobre a taxonomía das plantas, como aconteceu no ano 2017, cando despedimos os Rosmarinus officinalis, que popularmente coñecemos como Romeu, e saudamos a Salvia Rosmarinus, depois que a revista Taxon, que é o fórum onde se debaten e actualizan estas cuestións, publicase esa modificación e degradase o pobre alecrín a un subxénero de xarxa. Xa non vamos falar máis do alecrín? Ou do romeu? Non, porque alecrín, romeu, son nomes populares, nomes que as persoas lle damos comunmente na Galiza, no norte de Portugal, tamén rosmaniño ou outros similares, non? Os nomes populares carecen de oficialidade algunha e mesmo un mesmo nome pode ser utilizado dependendo da zona para plantas moi distintas, como acontece co nome de árnica ou artemisia, por exemplo. Se queremos procurar información sobre ervas medicinais cun mínimo de criterio, é indispensável que utilicemos o nome botánico, sexa en guías e outros textos onde o nome botánico o necesitamos para saber que estamos a referirnos á mesma erva, ben sexa pela internet, o cal xa nos peneirará unha infinidade de sites en cualidade, pois cualquier referencia sobre unha planta sen o seu nome botánico
ten moi poucas posibilidades de ser información de cualidade para nós. As ervas non ten o mesmo efeito en todas as persoas porque para traballar con elas é preciso atender a outra orden de cousas que a fitoterapia non ten en conta, porque a fitoterapia non vai alén da composición química, como non vai alén tamén do esquema mecanicista para entender a doenza. As ervas non se poden indicar atendendo só ao diagnóstico convencional, o diagnóstico que elabora a medicina científica, que moitas veces ao que se refire é a un conxunto de síntomas e non ao desequilibrio que presenta a persoa a quen van dirixidas. As ervas hai que utilizalas atendendo tamén a súa enerxética. Fai uns cantos anos dime conta de que estaba atrapallada, que non conseguía evoluir na comprensión e no uso das ervas medicinais. E non só iso, porque tamén non era capaz de interpretar outras prácticas da medicina popular que fun coñecendo, como manobras para subir a paletilla, traballo con ventosas, masaxes de diferente tipo, etc., que só foran abordadas desde a antropoloxía, que as tratou como pintorescas expresións supersticiosas. Entón comecei a procurar, decidí facer uns estudos de naturopatía, nunha escola acudí un día nada máis porque xa me din conta que non era o que eu procuraba, porque a naturopatía estuda as ervas da perspectiva da fitoterapéutica e eu xa tiña acceso a esta información que achaba sesgada e que sabía que o que andaba a procurar era outra cousa. Non sabía o que era, mas era outra cousa. Coincidencia ou non, nesa mesma escola daban tamén formación sobre medicina tradicional chinesa que despertou a miña curiosidade e, encontrei un maná, no? Porque aínda que a medicina tradicional chinesa é chinesa e aínda a versión que nos chega aquí, que está moi occidentalizada para que occidentais a podamos consumir, a min serviume para abrir os ollos, para entender que hai outras formas de interpretar a realidade alén do materialismo cientificista e apaixoneime dela. Apaixoneime, empapeime, estudei durante 2 anos acupuntura e aconteceume, pois como me acontecera aquela vez cando descubrín aquela erva que me tirou dunha depresión. Sorprendíme, emocionéme, enchínme de graza e de agradecemento tamén. Como son as cousas que nestes meses que comezaba a estudar acupuntura fun traballar, impartir un obradoiro de Devagar a Matamá, que está na comarca de Monterrei, o sul de Ourense, e ali unha muller faloume dunha masaxe que facían en tempos para tratar o garrotillo. Garrotillo é un nome popular da difteria e a difteria é unha enfermidade que produce un esgasgamento por inflamación que pode causar a morte. Esta masaxe é unha masaxe ao longo do brazo, ascendendo polo brazo, fai fincapé nun ponto que é preciso notar para que a masaxe sexa efectiva. Ben, esta masaxe percorre o meridiano de acupuntura Tai Yin da Mao, que se traduce como meridiano de pulmón, e o ponto no que é preciso incidir é o ponto Xi, o ponto de desbloqueo da enerxía do canal. Quer dicer, a masaxe galega do garrotillo, a ollos da medicina tradicional chinesa, que é unha medicina milenar practicada por millóns de persoas, que ten recoñecemento internacional en moitos dos seus tratamentos, pois a ollos da medicina tradicional chinesa, como dicía, a masaxe do garrotillo ten unha explicación diferente da que a muller de Matamá lle daba, iso sí, mas que sí avala esa práctica. Ben, isto para min, estes acontecementos todos foron un antes e un depois, porque depois xa veo a pregunta inevitável, porque a medicina científica, estirando a súa historia, ten como moito 200 anos.
Entón, antes que, cal foi a nosa medicina antiga? E así cheguei a estudar medicina tradicional do Mediterráneo, un proxecto de Anaís, que é unha muller catalá, que se chama o Xardí de las Bruxas, que estuda a medicina antiga de Occidente, que ela e outras escolas que traballan con esa focaxe, chamana medicina tradicional do Mediterráneo, xa que o Mediterráneo sería o seu marco de desenvolvimento. É a medicina que, bebendo de fontes máis antigas, ten a súa primeira escola na Grecia clásica, que é a escola hipocrática, e que evolúe ao longo dos séculos en Occidente, e ben, sen a cal é imposible entender a medicina popular galego-portuguesa, porque está impregnada da súa influencia. Esta medicina sería a medicina tradicional que se estudaría aquí, que se utilizaría aquí, se non fósemos o berce da modernidade, porque a modernidade non foi quen de aceitar o pensamento antigo, porque o pensamento antigo traballa con conceitos que superan os estreitos marcos do materialismo. Como un sistema de cura holística tradicional, a medicina grega ten moito en común coas grandes medicinas tradicionais do mundo. Todos estes sistemas médicos tradicionais buscan armonizar a saúde do individuo coas forzas vitais universais da natureza e do cosmos. Igual que a Ayurveda, a medicina grega é baseada en principios morais e constitucionais, igual que a medicina chinesa, a medicina grega busca o equilibrio, a homeostase entre forzas opostas, porén complementares, da natureza. Para isto, a medicina hipocrática ou a medicina tradicional do Mediterráneo traballa cos 4 elementos: fogo, auga, aire e terra, que son o equivalente occidental ao yin-yang chinés. Quer dicer, ten en conta as manifestacións da enerxía en todo o que existe e, polo tanto, en nós e, polo tanto, nas ervas con que nos curamos. Os 4 elementos son a manifestación das 4 calidades básicas, que son o frío e o calor, como polaridades primarias, yin e yang propiamente ditos, e seco e húmido como polaridades secundarias. A hora de traballar con plantas medicinais, para alén das súas indicacións, debemos ter en conta a súa enerxética e as dinámicas humorais que pode iniciar no organismo. Por exemplo, o Hipericum perforatum é unha erva quente, da que se pode beneficiar unha persoa que se encontre nun estado frío, nun desequilibrio caro frío. E aquí, cando dicemos frío, debemos comprender que non é só nun sentido literal, senón que abrangue moitas outras acepcións. Será letárxico, será lento, custarálle socializar, faltarálle enerxía para realizar as tarefas comuns, será como un urso no inverno. A súa alma estará na invernía. Neste exemplo significamos moitos matices, pero basicamente ao traballar con ervas debemos entender estes aspectos: a súa enerxética e tamén a súa azón e os órganos ou partes dos corpos os que dirixe a súa azón ou polos que ten preferencia. E do mesmo xeito, ao traballar con persoas, debemos entender o seu temperamento e o seu desequilibrio. Como son as persoas secas? Como son as persoas frías? Persoas frías precisarán remedios quentes para procurar a homeostase, para procurar o equilibrio. Equilibrio que en nós, como en todo o que nos rodea, se perde, devén en enfermidade. Para min este coñecimento trouxo unha mudanza de perspectiva moi importante que aínda estou asimilando e probablemente tarden a sentar. De momento, estudando moito, experimentando moito, volvendo a reencontrarme con remedios que xa coñecía, pero ollándoos con estes óculos novos,
revisando tamén literatura antropolóxica, etnobotánica, procurando esta pegada nos usos populares. En fin, revisando o que sabía para darlle unha forma coherente co que agora sei e ademais, seguindo coa metáfora que inaugura este programa, a metáfora das fontes, pois a auga desta está especialmente rica, así que dándome un baño completo, abriume as portas cara ao herbalismo occidental, abriume as portas cara as medicinas antigas das nosas latitudes, abriume as portas cara a astroloxía herbal, unha chea de corredores se abren agora diante de min. E neste brotar que nasce a Roda das Curandeiras, que é un manantial vizoso que quer ser moitas cousas, que quer ser este podcast, un podcast de entrevista, de divulgación, de entretemento tamén. A Roda das Curandeiras quer co tempo ser un espazo físico onde encontrármonos as curandeiras e os curandeiros de hoxe, as bruxas, as meigas, as sabias, un espazo de partilla. Quer ser a miña práctica como herbalista, a miña propia aprendizaxe e tamén a procura dun xeito de traballar adecuado aos valores que defendo e a tradición que respeito e que trato de preservar. E a Roda das Curandeiras tamén quer traspasar a fronteira entre a Galiza e Portugal, xa que estas prácticas e coñecimentos non rematan na fronteira administrativa. A fronteira administrativa non fixo máis que dividir e separar. Está máis que claro que existe unha continuidade entre ambos territorios que nos permite falar de medicina popular galego-portuguesa ou, cuando menos, do norte de Portugal. E, finalmente, a Roda das Curandeiras quer ser un convite ao empoderamento. Hoxe en día, o herbalismo ficou reducido a unha práctica casi familiar ou en redes moi pequenas, porque, pois polo menos no Estado español, o uso das ervas que nos rodean está prohibido a nivel profesional. A formación existente, ademais, orienta as persoas cara ao uso de fitopreparados de herbolario e o coñecemento popular está case extinto. E, con todo, neste facer doméstico acumulamos unha experiencia valiosísima que acho moi necesario amplificar e compartillar. Por iso tamén este podcast e este espazo e esta roda. Aliás, forma parte da miña utopía e tamén da miña historia a concepción da saúde como un ben e mal común, a saúde como un ben colectivo frente á saúde como unha mercadoría. É certo que nas sociedades nas que emerxeu o curandeirismo existían persoas máis experimentadas, máis habilidosas, persoas que tiñan un don e esas persoas se especializaban en certo sentido. Pero isto difire moito da práctica profesionalizada como a concebemos hoxe, onde a axuda, os coidados están mediados polo estado do diñeiro, que penetra cada vez máis nesta esfera e, polo tanto, están fora das comunidades libres. Eu desexo desde esta roda que co tempo vaya tomando forma un xeito de eu e outras coa mesma vontade que eu de relacionarnos coas persoas, onde emerxa unha práctica do herbalismo máis ampla, solidaria, gratuita ou garantida pola comunidade, que é o xeito de ampliar e a fortalecer esa experiencia e coñecimento e de podermos falar de autoxestión da saúde. O pensamento máxico liberta do pensamento científico. O primitivo non ve a distancia de causa e efeito. É panteísta. É a resposta ao maravilloso no pobo. É o maravillamento fascinante do sagrado. O pobo é o órgao privilexiado do sentido maravilloso.
A ecoloxía é ouvir a resonancia da natureza pela contemplación en que o pobo é mestre. O pobo entrégase ao éxtase, abandónase a contemplación na dor e na alegría. Chamouse superstición a moitos valores positivos que o pobo criou coa súa imaxinación do sagrado. Padre Fontes. Fican moitas fontes das que beber e as que tentaremos achegarnos en diferentes episodios, pero non quero rematar sen falar de espiritualidade. Calquera que aprofunde mínimamente nas prácticas da medicina popular observará que unha parte importantísima é a religiosidade popular. Cando estudaba a acupuntura, o mestre repetíanos a miúdo que tiñamos que traballar coa intención, que a intención era o 70% do suceso de un tratamento de acupuntura. A intención que a acupuntora puña no que estaba facendo. Eu vin preparar ervas nun almofariz ao tempo que se rezaban Ave Marías, a 100 de rezos para acompañar tratamentos herbais da medicina popular. Supoño que para traballar ese 70% do suceso do remedio, non? O cristianismo profesa o amor próximo e fornece de meios para conectar coa fonte do amor universal que é Deus. E paréceme que todos estes son ingredientes precisos e necesarios para traballar coas medicinas antigas e no cuidado das persoas en xeral. De facto, todas as medicinas antigas ten moito a ver coas propostas religiosas do seu contexto, porque este conceito que traducimos como enerxía, para poder ser tolerado pola mentalidade moderna occidental, é un conceito, o conceito de enerxía compartillado entre ambas, religión e medicina. Así o chi para a medicina tradicional chinesa, o prana para a medicina ayurveda, o neuma para a medicina hipocrática e a ruá, ou sopro de Deus, na tradición cristiá. Eu aceito viver este misterio desde a miña tradición, porque se non aceitamos o misterio, se pensarmos esta enerxía como se fose a enerxía eléctrica, estamos a caer máis unha vez na armadilla castradora do racionalismo. Xa sei que este tema dá para moito, por encanto vou rematar coas palabras da mística Hildegard von Bingen, Santa Hildegard, que foi, entre moitas outras cousas, unha curandeira, un médica ou sanadora do século XII. Eu son a vida ígnea da esencia de Deus. Eu son a chama acima da beleza dos campos. Eu brillo nas aguas. Eu queimo no sol, na lúa e nas estrelas. E co vento arexado eu acelero todas as coisas vitalmente por unha vida invisível e sustentadora. E con isto imos ir rematando, porque isto vai ficar inmenso, e acho que o que pretendía, que era mosquexar uns principios para este espazo, desde onde ilo construindo, unha declaración de intencións, un convite a utopía, está máis ou menos conseguido. Nada é inmutável, estas mesmas intencións coas que iniciamos a roda tamén seguro que non. Aguardo polo feedback de quen estades escoitando para ir dándolle forma. Adoraría que escrevésedes coas vosas propostas para as próximas entrevistas, cos temas sobre os que gostaríades que falásemos ou que aprofundásemos, e tamén calquera outra cuestión que consideredes de importancia, temas técnicos, o que for. Obrigada a todas e a todos os que nos escoitades. Herbalista ao microfone, esta foi a Roda das Curandeiras. Aguardamos que xire, fiando na rede da medicina popular. Saúde e terra.